Eu teño o recordo de que prenderon a papá e levaron ao castillo de San Felipe. Mamá tiña un conocido aquí que tiña un chalé enorme. E ise baixaballe mantas a meu pai. E despois chamaron a mamá de noite e mandaron para unha cárcel que estaban non sei cantos metros baixo terra. E bebían agua do sudor que baixaba dos váteres. E cando estaban todos no paredón a matalos, chegou ese sargento e dixo: os dous que encontrei eu que den un paso adiante. Era meu pai e o compañeiro que andaba del escapado. E sacounos dali. E librouse. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.